2:20 da tarde aquí nos Estados Unidos, 7 horas máis en Vigo, onde tivo lugar unha nova vitoria do Celta de Vigo en Liga en Balaídos, en este caso por 2-0. Os 2 goles, curiosamente, de Iago Aspas, dous goles chegaron ao remate, cara ao remate do partido. Semellaba que o Celta domeaba o balón, domeaba o xogo, creaba algunhas ocasións, pero non marcaba, tardaba moito en chegar ese gol do Real Club Celta de Vigo e finalmente chegou cun penalti non exento de polémica, marcado por Iago Aspas, que despois sentenciou xa cando non quedaba xa prácticamente tempo. Real Club Celta de Vigo 2, Mallorca 0 e os de Giraldez impóñense a os dun dos meus adestradores favoritos da Liga, como é Yagoba Arrasate. De feito, dous dos meus adestradores favoritos da Liga estaban nos banquiños de Balaídos hoxe. Teño moito de correxir aquí, exames de correxir, pero é tempo de Celta, é tempo do Bar Celeste Live, e xa está ao outro lado da liña cibernética o meu amigo e colaborador e cofundador do Bar, Fernando Rodríguez Estevez, moi perto de Balaídos. ¿Qué tal, Fernando? ¿Qué tal, Antón? Pues recién llegado de Balaídos, de un partido realmente muy completo del Celta, que bueno, pues dio sus frutos al final, con lo cual esta vez se unió el buen juego al resultado, no como en otras ocasiones. Sí, penso que foi difícil, pero realmente merecido este resultado final de 2-0 para o Celta de Vigo. E tamén en Vigo está Susi Bugallo, e ademais perfectamente vestida de celeste, porque, igual que Fernando, volta de Balaídos. Benvida. ¿Qué tal estades? Sí, recién chegada a casa como Fer, bueno, xa quedei co atuendo propio de ir a Balaídos con motivo da celebración desta victoria. Victoria importante porque ademais coloca o Celta na sexta posición, é dicir, esa posición que asegura participación europea na Conference League. E en Lund, no sur de Suecia, está tamén xa preparado, non é Fer López, pero é o noso amigo Cumbias. Joaquín, que tal, Joaquín? Como vai todo? Que tal? Moi boas noites. Pois aquí, contento. Podemos falar hoxe, sempre deixamos unhas horas despois do partido, pero hoxe falaremos en quente. Que mellor partido que que un 2-0 en casa, que, como decía Fer, costou abrir a lata, pero foi unha victoria merecida do Celta. Come que teño aí a camisola colgada, Iago Aspas, e bueno, xa esperando a que os xoves pois rematar unha semana moi boa a nivel celtista. Pois sí, porque o Celta gañou na tumba e hoxe gañou tamén en Balaídos, levaba un tempo sen gañar en Liga e hoxe realmente penso que tardou en chegar o gol, non? Chegou dun xeito así un pouco sorprendente con ese penalti que, bueno, para algúns é un tanto dubidoso. A min pareceme dubidoso, pero o importante é que encarrilou esa vitoria do Celta, que superou realmente, dende o meu punto de vista, o Mallorca. Non sei como vistes vos o partido, Fernando, Susi, Joaquín. Fernando e Susi, que estaban no estadio, pois evidentemente non tiñan a oportunidade de ver ese penalti con moita claridade, seguramente. Podo preguntarlle. No lo vi repetido, pero debe de haber un agarrón. Me da la sensación de que pero hay un agarrón. Sí, se veía que foi por agarrón. Pero como vistes? Un leve agarrón, sí. Como vistes o Celta neste encontro? Ademais, un Celta que xoga en domingo despois dun partido difícil en Europa os xoves, ¿no? Sí, con un 11 renovado y reservando gente para el jueves, pero con una idea de juego muy clara, y yo creo que maniatando a los Osasuna prácticamente. Los Osasuna ni siquiera presionó, estaba un poco pues guardando la ropa y esperando el fallo, y se pasó así yo creo que todo el partido, incluso perdiendo tiempo mucho antes del final, es decir, ya en la primera parte, en la segunda, cuando quedaba mucho tiempo, el equipo navarro perdía tiempo porque yo creo que buscaban el empate o ganar con un gol, digamos, de una jugada aislada, pero poca producción. Yo creo que aquí la justicia pues apareció claramente, y el Celta se llevó un partido muy merecido, con una diferencia de goles merecida. Incluso pudo caer alguno más, pero bueno, yo creo que es justo el resultado. Y luego, bueno, le entró la prisa a Osasuna, que no le valió para nada.
Mallorca. Al Mallorca, sí, perdón. Mallorca. Osasuna que por Yago Barrasate. Van Es de que vermello, Sous. me lo confundo por el entrenador, sí. Dije, claro. vale. Mallorca, no sé si dije antes también Osasuna, pero me refería al Mallorca. Y bueno, pues lo dicho, que creo que es justo el resultado. Sí. ¿Qué destacades vos, Susi, Joaquín? A verdade, moi de acordo con Fer. A primeira metade foi dominio do Celta completamente, o que pasa que sí, creo que poñías ti, Antón, no noso chat que temos, dominios en goles, era como o perfecto resumen desa primeira metade. Pero sí que houve algunha cousiña, Pablo Durante igual algún ata a lesión, Hugo Álvarez, quizás foi o que fixe un poquinho máis de dano no ataque, nas liñas de defensa do Mallorca, pero sí que faltaba chegada, faltaba pegada, non estiveron atinados Juglar, non tivo día, ao final, pois sí, na segunda metade parece que baixou un poquinho a intensidade do equipo. Creo que lle facilitamos moito a labor o Mallorca, aínda que non chegou a portería en todo o partido, sí que lle demos máis o balón, lle demos máis protagonismo, e, bueno, eses trocos providenciais, Santiago Aspas, que non falte nunca no campo, nin no Celta, e ao final creo que no penalti eu mirei-no repetido porque dende marcador non se veía nada, non tiña ni idea. De feito pensaba que igual o revisaban e non había nada ao final, pero sí que mirando repetido igual un poquillo riguroso. Era algo que, bueno, podíase tanto pitar como non. Hubo algo de contacto, hubo con Borja e tal, pero bueno, quero pensar que sí, foi a maneira de abrir a lata, pero creo que mirando Celta deses últimos 15-20 minutos, eu penso que non por merecelo solo, senón por chegadas, eu penso que teríamos levado os 3 puntos igualmente. Que pensas do penalti, Joaquín? Para ti é penalti? Para min é un deses lances do xogo que podería ser ou podería non ser, pero, bueno, evidentemente o árbitro viu agarrón e o VAR ratificou iso, non? Vale, eu como vexo é que é un penalti que se o pita en contra do Celta eu protestaría, pero é certo que agarrón é existente. Quero dicir, se o árbitro pita penalti non pode corrixir o VAR, porque efectivamente temos un agarrón, pero é unha repetición, non aprecio un contacto excesivamente, para mí non, quero dicir, é un agarrón que non, se non pita penalti tampouco iba a escandalizarme. Agora sí, bueno, tivemos un par de accións en contra tamén, un cartón vermello para mí bastante claro contra o Mallorca que non asibiou. Nesta ocasión, sí, en esta ocasión, pues bueno, fuimos un pouco a decisión arbitral caeu un pouco do noso lado, na miña opinión, pero que iso non empañe un partido no que para gañar o partido tens que tirar a porta o comentábamos antes, o Mallorca non tirou en 100 minutos a porta do Celta. Entón creo que o Celta tivo dominio do xogo, tivo unha proposta máis atractiva ante a especulación dun equipo que eu entendo a confusión de Fer, porque o adestrador é o que estaba no Osasuna. Tamén ten un punto de referencia, non? Budimir e Muriqui. Van de vermello, pues é fácil confundilos, non? Pero sí. É que, bueno, podemos dar un par de nomes que para min son moi interesantes a falar o día de hoxe, que son Hugo Álvarez no seu posto de carrileiro, Matías Vecino de titular e Aidú de titular facendo un bo partido contra Muriqui que non tivo espazo. Co balón sabemos que Aidú non é un prodixio, pero fixo un bo partido o central ganesa, verdade? Moi buen partido, moi bien defendido, sí, moi bien. E son os 3 nomes que destacaría así de primeiras do partido, ademais de Iago, por suposto. Eu engadiría a Javi Rueda aí en defensa, que como se chama o estivo a defender a como se llama? Virgili, pode ser? Gian Virgili. Virgili. Anulou uno perfectamente, fixo un moi bo partido e aínda tivo, non foi el que tivo un remate de cabeza na primeira metade, non sei se foi na primeira ou na segunda. Sí. Tivo, bueno, dentro de que non conseguíamos chegar con claridade, a mí gustoume moito o partido de Rueda tamén.
Sí, bueno, penso, ademais, que o interesante deste partido é que Claudio Giraldez evidentemente confeccionou este 11 pensando claramente no partido de volta da Europa League e aínda así, como xa comentou en dúas ocasións Joaquín, o Mallorca non tirou prácticamente a porta, non é dicir que No, cero tiros a porta. Cero tiros a cero porta. tiros a porta, Un tiro fora. os searoidos do Mallorca que só visen o Celta neste partido, pois non saben como para Radu, non? Porque non tivo ocasión. De feito, unha das pelotas máis difíciles para Radu foi un pase atrás da propia defensa do Celta que tivo que poñerse casi de xeonllos para parar o balón co Pero bueno, peito, ¿no? en balones divididos dio un paso al frente Radu y eso es importante para no conceder ocasiones al rival. Sí, o fixo, sí. Saiu ben un par de centros, saiu ben contra balóns divididos, e fixo, sen ser unha exhibición, porque non parou, fixo un bo partido dun guardameta serio. Sí, bueno, falabades de algúns xogadores destacados neste partido. Eu estou de acordo que bueno, este foi un partido completo de Joseph Eidú, que está aí, como di por aquí Beretiño, Eidukenbauer, porque realmente fixe un partido, porque claro, é un xogador que non xoga moito, pero que nos poucos encontros que leva xogados esta tempada, pois está a deixar un bo sabor de boca aos seareiros celestes, non? Porque, bueno, tivo algunhas accións interesantes, aguantou como tiña que aguantar, e, bueno, a min gustoume Eidukenbauer, e, bueno, Javi Rueda tamén pareceume dos mellores neste partido, gustoume tamén Hugo Álvarez e bueno, hai que comentalo, non? Saiu mancado, ten bastante mala pinta esa lesión, non? Porque esas típicas lesións nas que o propio xogador sabe que as cousas non están ben e que algo grave semella que ocorreu, non? Entón, non sei, penso ademais que foi algo que non tivo que ver cun verdadeiro lance do xogo, foi el mesmo, non? Sí, claro. El mismo, yo creo, sí. Esbarou el solo. Esbarou el solo, non sei se foi algo muscular ou non sei, se foi rotura de fibras ou alguna cousa, pero se non é o ombreiro, a verdade é que non está a ter nada de sorte coas lesións. A Beretiño non lle gustou Jude Glad, que dende logo foi dos que menos aportaron, non? Estivo moi Correu, pero realmente pouco máis. Di aquí J. Ramón López que o mellor Huguiño, sen dúbida, cando encara e ten confianza, sempre nos dá cousas. Puido meter un golazo Hugo Álvarez realmente neste partido. Ese regate dobre que despois a xogada foi preciosa. E golpea no defensa. Golpea en Jutgla, creo, ¿eh? Bueno, pues sí, penso que sí. Creo que sí. Creo que pegou en Jutgla. Sí, ata que quitou o gol a Hugo, sí, ata iso fixo mal, pobre. Pero bueno, hai que, por suposto, tamén mencionar, como fai aquí Manuel González, a Iago Aspas. Ter un xogador como Aspas para os últimos 20 ou 30 minutos é gloria bendita. E realmente, neste partido, hai que dicir que os cambios, eu penso que os trocos nesta ocasión funcionaron bastante ben. Veo un gatiño por aí, non? Sí, había. Non vivo o partido, pero creo que quería comentar algo. Bueno, se escoitades uns ladridos por aquí e os dous cans que teño aquí que estou a o celeste, ¿eh? O todo celeste. Sí. ¿Tienes dos ahora? No, teño o meu e despois o da miña sogra que estou a cuidar hoxe porque a familia está en Memphis aí. Están, de feito, a asistir a unha representación de The Sound of Music, o clásico musical da familia Von Trapp en Memphis, no Orpheum Theatre. Entón, pois, aquí estou eu
a corrixir exames, a ver o partido do Celta, por suposto, e a coidar dos cans, e a falar con Bosco. Iago Aspas, non? Outra vez, dobrete, xogador que, bueno, é realmente incombustible. O de Iago Aspas é algo verdadeiramente Increíble. Sí, sí. Estamos ahí esperando a que decida si sigue o si no. Vamos a ver porque hay muchas dudas, ¿no? Pero bueno, se le ve con fuerza para un año más. Y yo creo que non sigue, pero bueno. Era de los que decía que no iba a seguir, pero bueno, vamos a esperar a ver qué decide. Na homenaxe esta que lle fixeron en Balaídos soaba un pouquiño despedida, Sí. a maneira que tivo de dirixirse a xente, entón eu tampouco agardo unha renovación. O gallá, que telo un ano máis, ainda que sexa, como comentaba Manuel González, un xogador para meter neses últimos 20 minutos do partido, e que ese xogador sea Iago Aspas, que moitos equipos o quererían. Sí, sí, duplicou a conta de goles en Liga, levaba 2, marcou 2 máis hoxe. Sí. O sea que sí, espectacular. Respecto a Hugo Solo Álvarez, lleva 4, pues me parecen pocos. que leva 4 tamén en Europa League ou cosas así. Claro. O sea, en Europa League está marcando un montón tamén. Sí. Ademais é un gol importante tamén. Pero se pensas nos minutos que está a xogar, o promedio é moi bo, porque non está a xogar de titular últimamente. Sí. Quería dicir unha cousa respecto a Hugo. O de Hugo xa non é coincidente. Hugo, cosas boas e cosas malas, xoga mellor no medio campo que de extremo. O sea, xoga mellor de carrileiro que de extremo. Polo que xesa, porque ten máis campo por diante, porque recibe máis polo que tal, pero a min Hugo na posición de Suedberg pareceme un xogador de 4 sobre 10, no medio campo que parece un xogador de 7 sobre 10. O sea, hai un cambio de nivel, tamén dame un pouco igual, sei que o partido bo de Hugo foi de extremo pola dereita, pero no día a día eu vexo a Hugo que recibe máis cómodo, que xoga máis cómodo, aínda que ten lagoas defensivas. Veo que recibe, xoga moito mellor cando xoga de carrileiro e cando xoga de extremo, que non sei se por un estado de confianza, de forma e tal, pero os 5 ou 6 últimos partidos que lembro de Hugo xogando de extremo pola esquerda, quedoume a deber. E hoxe fixo un moi bo partido sendo do mellor do Celta, a verdade. Sí, estou moi de acordo. Coincido. Sí. Penso ademais que bueno, aquí o comentario de Agostiño, quen bota de menos a Brian con este Hugo, Pepiño partidazo tamén, gustoume moito, vecino, e penso que Agostiño está totalmente de acordo con Fernando, que dicía outro día que Brian Zaragoza é un xogador que él a lo menos non vai botar de menos, ¿no? No, porque apenas estaba empezando a destacar, entonces, bueno, pues con lo que estaba cobrando y con lo que le estaba costando al club, evidentemente ahí hay un déficit, ¿no? Y bueno, y ahora lo hemos eliminado, con lo cual ya no hay... Pode que fuera unha operación beneficiosa para todas as partes. Yo creo que el Celta salió ganando en 1 millón de euros, me parece. 3, creo, ¿eh? Sí, 3. Pero si pagó... vale. Si pagó 2 o 1 y pico, el beneficio, sí, no sé. Al final, poco juego y un poco de dinero. Es lo que sacó el Celta. Bueno, y a opción de compra que se todo sigue igual, tiñamos que pagar 12 millóns por él, o verán que ven. Claro. O verán que ven. Sí. Pero bueno, aparte o Brian está xogando na Roma, está xogando ese de titular. Seguimos todos gañando, sí. Sí. A ver a final de Europa League, A ver. Certo. Porque ademais é unha semana chea de partidos e ademais partidos complicados. E o Celta eu penso que saiu deses 3 encontros pois moi reforzado. Por un lado, tanto en xogo, ¿no? Porque o xogo en xeral sí que estivo moi ben, mesmo en partidos que non se gañaron, ¿no? Como o partido do Español, por exemplo, que non se gañou, pero o Celta xogou moi ben, e despois en Grecia tamén, a min gustoume moito o Celta, e penso que a renda de 1-2 foi unha renda bastante pequena, ¿no? Bastante curta, penso que o Celta podría ter mesmo sentenciado a eliminatoria. Hai que xogar partido na casa, pero a mí está a gustarme moito, sobre todo, unha das cousas nas que vexo que o Celta está a mellorar moito, ademais de en certos arranques de certos xogadores que están con moitísima velocidade en un momento de forma excepcional, bueno, por suposto, Fer López, pero tamén outros,
é que o Celta está a tocar moi ben o balón e a abrir espazos con triangulacións, con xogadas a primeiro toque. Ás veces mesmo penso que peca moito algún xogador de non querer controlar o balón, porque penso que foi, non sei se foi Miguel Román ou quen foi, que tivo unha oportunidade clarísima de marcar un gol e pegou o disparo a primeira. Pablo. Parar o balón e tentar acomodarse mellor, non? Pero sí, podía haber seguido. Está moi ben o Celta nestes últimos partidos, non? Sí. Movendo moi rápido o balón. Sí, moi rápido e con bastante precisión, que ás veces pecamos un pouco de precipitarnos. Estaba a ler comentarios dos ouvintes sobre Matías Vecino. A verdade é que das mellores novas tamén, porque coa marcha do noso número 8 os nomes hoxe que de Fran Beltrán, que daba un oco aí, que daba un poquinho orfo medio do campo. Sí, pero bueno, cumplió o tema de Vecino é un tipo que notase a estabilidade que lle dá ao medio campo, a seguridade que ten. E alguén comentaba o de a estatura, é que é un tipo enorme, aparte, é un tipo de envergadura que ao final, creo que hoxe, ainda que igual non foi tan vistoso o xogo que fixo, e incluso Miguel Román, que últimamente nos están acostumados a filtrar moitos balóns moi perigosos en ataque, hoxe fixeron un moi bo traballo, aínda que igual un poquinho menos vistoso de cara a gol, pero sí, estáme a gustar moito. Ten boa pinta, pero bueno, tampouco, quero dicir, a miña dúbida era en que nivel chegaba, pero bueno, un tipo que xogou 9 anos na Serie A, no Inter, Champions League, máxima exigencia, e logo na Lazio, que é un equipo, pois, se non é un escalón por arriba do Celta, é medio, pero ali está xogando Europa casi todos os anos, pois ten que ser un xogador de garantías. En a Liga Española é un perfil que bueno, que pode destacar moito, porque non é, os mediocampos non solen ser demasiado físicos, pero bueno, hai que ver. Hoxe gustoume o partido de Vecino tamén, tivo unha acción aí destacada, gañando con corpo, recuperando, xogando, e vai ser importante para a rotación do equipo. Sí, le dio estabilidad. Lo que decía Susi, le dio estabilidad al equipo y no cometió errores graves. O sea, eso es lo importante. Para haber debutado hoy y ser titular, está bastante bien. Ese tipo de xogadores que, además, dende o meu punto de vista, pois aportan unha experiencia, non é deses xogadores que se contratan sen saber exactamente o que vai pasar, que non teñen moita experiencia en Europa. Este non é o caso de Vecino. Bueno, en principio, sobre o papel, pois é un xogador interesante. Di aquí a Detroit Viguesa que hoxe o Celta salvouse pola campá, pero que son 3 puntos que fan boa pegada para participar novamente en Europa. Bueno, con estes 3 puntos do Celta, no, do partido de hoxe, o Celta colócase sexto, ten 37 puntos. Increíble. O descenso xa está a 13 puntos, realmente. O descenso marca... O Mallorca marca, ¿no? Sí, o Mallorca con 24, ¿no? Entón, claro, eu penso que verá que comezar a pensar que o mellor sí que o obxectivo do Celta é a clasificación, a lo menos para a Conference League, non? Porque o Celta está a sacar adiante partidos difíciles como este, está a sumar puntos, non está a perder moitos partidos en Liga, e dá a sensación de que un dos equipos máis en forma para conseguir ao menos esa sexta plaza. Non sei que pensades vos sobre iso. Sí, a ver, la permanencia está casi en la mano. Es cuestión de mantener el nivel, que evidentemente con esa plantilla tan larga creo que se va a mantener. Además, hablaba hoy el periódico El Faro de la posible resaca de Europa y yo lo dije el otro día. La mejor noticia este año es que Europa no está pesando en la Liga. Entonces, eso es muy, muy bueno y hoy se confirma. Con lo cual, pues creo que en breve sí que podemos ya certificar esa permanencia y bueno, y echar el resto en las demás jornadas. E ao revés, Europa non está pesando na Liga, eu coincido con Fer, e ademais
estar tan cómodos ter esa posición tan holgada na Liga está a facer que podamos concentrarnos un pouquiño máis en Europa e que Europa non sexa a última preocupación do Celta. Entón, claro, é que o que está a pasar, firmábamos na primeira xornada de Liga isto, vamos, cos ollos pechados. Sí, sí. Temos... No, dai. Quería decir que claro, que eu creo que a partir da primeira volta que fai o Celta, que ten, lembrade que tiñamos agora porque apretou moito a Real, o Athletic Club está mellor e tal, e nos levábamos unha xornada xogando ben, pero sen gañar, se non tiveramos ese pequeno baixón, estaríamos ali aí co Betis, peleando a quinta posición. Sí. O sea que cuidado con este Celta, porque tamén lembremos que tivemos moitos partidos de 1-1 e tal, o Celta está sendo, para mí, intentando ser objetivo e tal, luego con equipos como por supuesto, como Villarreal, que tamén está facendo moi ben e tal, pero está facendo unha das mellores tempadas da Liga, co seu potencial. Porque xogando competición europea, que lembrade, moitos equipos xogan competición europea e o ano seguinte, mirade o Rayo Vallecano, está destrozado. Sí, y el Celta le pasó hace algunos años, cuando fue a la Champions, igual a UEFA. Sí. Sí. O sea que... No seu momento pasou o Girona tamén, cando... O Girona casi descende. O Granada, lembro que o Granada tamén había xogado a Europa e o ano seguinte descendeu. O sea que, bueno, o Celta está facendo unha tempada objetivamente espectacular. De menos a moito máis, eso está claro. Sí. Empezamos palmando 0-2 contra Getafe. O sea que non comezamos demasiado ben. No. Pero que ben, sí. E se agora, se nadamos en setembro ou en agosto dinos, vades a estar sextos e con un pé medio, bueno, a falta de confirmalo, pero en octavos de Europa League, pues moi bo ata agora, pero queremos máis, por suposto. Que isto non pare, tenemos que ir a por todas, sí. En Vigo está preparado un cuarto convidado tamén, un home que ademais está en grandísima forma, ¿no? Porque eu vino bañarse en Samil nunha fotografía, foi ata o estadio andando, voltou do estadio andando e chegou a tempo, penso que prácticamente podería participar nos Xogos Olímpicos de verán, na competición de marcha. De invierno. Noso poeta favorito, vigués, distinguido, gañador de moitos premios literarios, e, ademais, meu pai, Antonio García Tejero. A ver se funciona hoxe, Antonio, que tal? Antonio! Agora sí. Escoítase ben hoxe, que outro día quería entrar Antonio e non funcionaba a tecnoloxía, pois hoxe sí. Que tal, Antonio? Como viviche o partido? Estarás contento, non? A lo menos co resultado, e tamén co xogo do Celta ou non? Bueno, co xogo do Celta, o primeiro tempo o Celta non xogou mal, pero hai un problema moi gordo neste equipo que falta profundidade, que falta quen tire a gol, fanse moitas cousas e todas morren sempre nos pés das defensa, e iso é unha pena, porque o Celta foi moi superior ao Mallorca. A min o Mallorca defraudoume por completo, un equipo que intenta salvarse, que non ten mal equipo, ademais, que ten un bo adestrador, a imaxe que deu hoxe. A verdade é que a min non tiraron a gol nin unha vez por dentro en todo o partido. Radu coas mans nos petos. Ben, decir, na segunda parte baixouse un pouco hasta que saíron os que tiñan que sair. E sigue habendo moita diferenza, hai xente que claro, que está moi ben o que está facendo Claudio de darlles descanso, etcétera, porque están acumulando demasiados minutos, pero sinceramente Iago Aspas, Borja Iglesias, o propio Suedberg, son xente que resolve moitísimo, non? Entón, aí nese momento foi cando se conseguiu unha certa profundidade e crear problemas nas áreas, porque o partido do Celta morría todo nos pés dos defensas e no bordo de área, non? Entón, é unha pena. Eu, a verdade, que saín contento globalmente, sin ser un partidazo, pero o equipo mostra signos positivos. Gustoume o partidazo impresionante que fixo Marcos Alonso, foi increíble arriba e abaixo como dirixía o equipo, como subía o balón, como cortaba atrás. Gustoume Hugo Álvarez, estou moi contento porque Hugo Álvarez hoxe pareceume un xogador moito máis punxente do que o vin en partidos anteriores. Agora sí,
a hora de definir... Que mal definimos porque tivemos varias oportunidades con tiros diante, o sea, co porteiro única exclusivamente, era imposible, non había maneira. Pero bueno, satisfeito en liñas xerais, creo que o equipo, bueno, pues para esta liga que temos que é unha vergonza, senón remito meus resultados que se dan por aí que son de coña. O Real Sociedade non pode gañarlle o Oviedo, o Girona gaña o Barcelona, unhas historias de copón. Pero vamos, en liñas xerais estou contento. Bueno, de loitar por Europa ou non vai depender, ou van depender estes dous partidos que veñen a continuación. Este era fundamental e sacouse adiante. Agora veñen dous partidos claves, ou chaves, como queramos dicirlo, que ir a Girona, que é un equipo que está en alza, e a mí é un equipo que me gusta moito o adestrador do Girona. E logo ven o Madrid. E hai que sair sen complexos con Madrid. Mira o Osasuna, difícil, pero mira o Osasuna. O Osasuna ven aí moi forte por detrás. E míranos na primeira volta. Así que non... Sí, eu por eso creo que va a ser difícil. Efectivamente. Entón, bueno, pois agora hai que pensar 3 puntos máis, creo que son 37, non? Sí. No, son 37, non? 37. Quedan 5 para permanencia e a partir de aí, pois a ver que pasa, non? Pero bueno, hoxe non saín disgustado do partido e moi contento que ao final se meteron os goles que a mí me parece que o resultado é máis que xusto, sinceramente, polo xogo exhibido, polas oportunidades creadas e porque realmente só hubo un equipo que quiso gañar, que foi o Celta. Antonio, unha pregunta rápida. Gustou o partido en Grecia? Viches o partido en Grecia? Vin o partido en Grecia, sí. Gustoume moitísimo o primeiro tempo do Celta. Non me gustou tanto a segunda parte. Este Celta non consigue facer un partido completo, pero o primeiro tempo foi precioso. Bueno, non sei que equipo consigue hacer un partido completo, Antonio. O sea, que quero decir tampouco. Que non sei que equipo consigue hacer un partido completo. Bueno, iso non o sei. É complicado, sí. Eu non o sei que equipo fai, pero eu falo do Celta porque só xoga un tempo. O segundo tempo a mí non me gustou, o segundo tempo en Grecia, e malia todo o Celta pudo poñerse 0-3 tranquilamente. Sí, Hai que recoñecer que ao PAOK lle faltaba xente importante, moi importante, pero, Joaquín, o Celta xogou no primeiro tempo como un equipo veterán que sabe facer o que ten que facer, que meteu 2 goles e realmente podía caer algún máis. E, sinceramente, a min o equipo, o primeiro tempo de Grecia foi do mellor que vin eu esta temporada. Sí, eu estou de acordo. E ademais, é un deses partidos nos que o resultado sabe a pouco, non? Porque os propios xogadores remataron o partido pois non tan contentos, pese a ter gañado o partido, penso que estaban un pouco... Porque había unha certa frustración. Un 2 non representa o que pasou no campo. Había unha certa frustración por non ter resolta, por non deixar solta a eliminatoria alá, non? Pero para mi amigo en absoluto, xa sei que somos o Celta e eu levo dicindo dende hai moito tempo que hai que deixar de ir de chaiñas pola vida, que hai que apostar moito máis por mellorar a plantilla do equipo e ter obxectivos un pouco máis elevados. Iso é cuestión da directiva que, como ben sabedes, eu estou totalmente en contra dela. Así que somos o Celta o 10º equipo de toda a historia da Liga e iso é moi importante. Hai que deixar de ser chaiñas e de estar dicindo, bueno, pero onde venimos, mira que somos... Eso é de chaiñas, sinceramente. Eu creo que o Celta ten, ou debería ter, uns dirixentes que apostasen por un equipo, ou por un club, neste caso, que podería sair ben ou podería sair mal, pero realmente facer un equipo moito máis competitivo, con obxectivos un pouco máis arriba, non solamente salvarse e punto, sino que hai que dar un paso adiante e así tamén te salvas, e logo se saben mal as cousas, pero por menos non se pode decir que non se puxo toda a carne no asador. Porque o seguinte, efectivamente, somos o Celta, e temos que seguir sendo o Celta, e fora prexuizos,
fora complexos. Para min está claro que o xogo do Celta, este é un comentario para os 4, ten mellorado moito a medida que a tempada foi avanzando e sobre todo nestes últimos partidos, nestes últimos tempos, non? Non sei se estás de acordo con iso, supoño que sí, pero se é así, cales pensades vos que son as chaves desa mellora do Celta? É dicir, por que o Celta está a sacar adiante partidos que antes non sacaba? Como se poden explicar estes 37 puntos? Máis aló do nivel da Liga, etcétera, que é importante, pero no tocante ao propio xogo do Celta, que pensades vos que chave nesta melloría? Bueno, hace unas semanas, perdona, Susi, hace unas semanas se jugaba bien y no se conseguía ganar. Y las anteriores se jugaba a lo mejor no tan bien y se ganaba, ¿no? Entonces, bueno, hoy coincidió que se jugó muy bien y se ganó. Claro, entonces, bueno, la clave, bueno, pues evidentemente que hay una regularidad en el juego y, hombre, evidentemente yo no voy a pedir 90 minutos o 100 minutos al mismo nivel. Creo que eso es poner una expectativa que realmente es, bueno, pues abocarte a ti mismo al pesimismo y a sufrir más de la cuenta. Es decir, evidentemente tenemos una posición de décimo equipo histórico de la Liga, pero no se puede, digamos, exigir o no se puede tener una expectativa tan alta en cuanto a mantener un nivel de juego alto los 95 minutos o 100 minutos. Con lo cual, No, pero máis paralelo. É o que digo, máis uniforme. Más estable. Exacto, é o que digo. Eu creo que ali neste caso particular... Sí, perdón. No, digo, estou de acordo con Fernando, pero lo que quero dicir é que realmente a mí me gustaría que fose un pouco máis uniforme, que hai baixóns bastante acusados e ás veces perdemos el control do partido e arriscamos, xogámonos moito. Pero bueno, tes razón, Fernando, estou de acordo. Sí, eu en particular o partido de Grecia, home, eu estado de acordo de que a segunda parte foi peor e o equipo grego iba palmando 0-2 en casa, o sea, se non xogan ali con 0-2 en casa e coa eliminatoria non, quero dicir, eu entendo, que tamén os gregos... Pero non tiña moitas armas tampouco ese equipo, No, pero polo menos tiña... Porque o Celta lle deu o balón, eles evidentemente presionaron moito máis, foronse arriba porque necesitaban marcar, pero sen calidade ninguna, é dicir... No, o gol foi de Chiripa e fora de xogo, tamén te digo. O sea, tiveron sorte tamén. Aparte diso, pero quero dicir... Bueno, Chiripa tampouco, faltaba xente de calidade. Bueno, o tipo ese non marca un gol así na súa vida. Justamente o Celta. Justamente a nós, sí. No, penso que preguntaba Antón cal é a chave da mellora no xogo do Celta. Eu penso que a chave principal é Claudio. Creo que o Celta está a crecer en madurez en xogo a medida que Claudio tamén crece e gaña experiencia como xogador. Claudio é un fantástico adestrador, o que pasa que é un adestrador todavía moi novo nesa competición. A min encántame ver como el tamén é un máis da canteira e como el tamén está a medrar co equipo e como eu sí que vexo moitísimas melloras con respecto ao ano pasado, que aínda que tiñamos un estilo de xogo moi recoñecible, moita personalidade, sí que faltaba pois ter máis profundidade, que creo que este año sí que a temos, aínda que non en todos os partidos, non sempre funciona, non sempre estamos finos de cara a portería, pero sí que penso que Claudio é a peza fundamental do equipo, además de moitos outros xogadores. Creo que eso creo que está posto fora de toda dúbida e que non pense así e que non sabe nada de fútbol. Eso está claro, pero eu creo que a mellora do equipo parte de que se defende mellor, de que recibimos menos goles. E ao recibir menos goles o que hai unha tranquilidade e unha pausa que de outra maneira non tes. Porque eu discrepo en canto que arriba a pólvora estea funcionando moi ben. Eu creo que nos falta un pouquiño máis de definición, un pouquiño, pero, bueno, es que temos o que temos tamén, es decir, tampouco podemos lanzar foguetes, as cousas son como son, pero eu creo que este equilibrio que hai entre a defensa do Celta, o porteiro, por suposto, que dá moitísima tranquilidade, a defensa e o medio campo,
eu creo que aí hai onde está fabricando un pouco esa tranquilidade da que falamos. E despois hai que aproveitar os xogadores de diante que de cando en vez funcionan, e sobre todo Borja Iglesias, por moito que a xente poida decir que ahora está mal, etcétera, etcétera, tampouco está tan mal, non está tan ben, pero non tan ben. Hoxe concretamente, con ele e con Iago, revolucionaron o partido. Era outra maneira. Os defensas tiñan que actuar de outra maneira, porque hasta entonces era moi brando todo, non? Un Jutgla que corre como un tolo, pero que non resolve nada de momento. Oxalá eso cambie, non? Entón, bueno, eu creo que ese xogo mellora e estou de acordo con Susi, que tamén vai mellorando o propio Claudio Giraldi. Dende ano pasado hasta el madurou tamén como adestrador. Claro. E todo xunto, a pesar da directiva, pois dá lugar a un equipo, bueno, que unha plantilla que, dende o meu punto de vista, ten moitas eivas, pero que a sabedoría de Claudio fai que en cada momento poña as pezas que se necesitan, que ten enchufados a moitos xogadores, algúns resolven máis, outros menos. Cando un día non resolve un, resolve outro, bueno, pois aí por fin as cousas van saindo ben. Porque, claro, hoxe Fer López, por exemplo, pois xogou un mal partido, desde o meu punto de vista. Hoxe non tivo día. Non, evidentemente que non tivo día. Pero, bueno, e outro funciona, e outro día del si o ten e non o ten outro, pero non tivo día, pero saiu Iago Aspas e armou no sentido de que lle deu outra forma de xogar. E incluso Abdelawi, ¿no? Que tamén foi un tipo que correu moito pola banda. O que pasa é que tiramos moito a gol, se vos decatades, e o porteiro se hinchaba a parar porque os tiros non son demasiado bons. De baixa calidad. Exacto, pero non se pode pedir máis. Eu estou moi satisfeito. Por fin somos sextos. Non sei o que durará, pero, bueno, as cousas hai que tomalas desde ese punto de vista. Eu creo que estamos a eliminatoria do PAOK. E despois somos quen de estar loitando aí por Europa, ainda que non se consiga. Eu creo que a temporada pódese considerar boa, tendo en conta unha plantilla que a min segue a parecerme descompensada. Sí, o que alguén non está de acordo, Eu quero dicir que vexo que o xogo do Celta está, que creo que as pezas case máis importantes na construción de xogo son os carrileiros. Neste último tramo, tanto Javi Rueda hoxe como Hugo Álvarez foron os que... Rueda hoxe non me gustou, a verdade, non me gustou Javi Rueda. Tivo un par de detalles, pero creo que o xogo pasa moi por de aproveitar os espazos e incluso o xogo dentro dos carrileiros, porque neste último tramo, o partido brillante, na miña opinión, do partido contra o Español, que merecimos moito máis, o partido en Grecia, e agora este bo partido tamén, bueno, o centro de campo está ben, pero para min os que están cambiando, xa de un tempo esta parte a cara deste equipo son as chegadas que non é unha cousa nova, non? Pero está funcionando ben os carreiros do equipo. O equipo está movendo moi rápido o balón de un lado a outro, encontrando os carreiros con espazos. E logo, pois arriba, pois se tivéramos algún dianteiro do nivel propiamente de Murici, ou que decía en canto a cifras goleadoras, non estaríamos sextos, estaríamos quintos ou cuartos. Bueno, pero Borja está en cifras bastante altas, ¿eh? Sí, está en 10, pero é solo de Borja, porque eu vexo a Pablo Durán complicado. No, Pablo Durán non está a ter continuidade ninguna, porque porque anda con la lesión, non sei, volveu lesionarse. Sí. Claro. Bueno, e tamén hai niveles. Quero dicir, Pablo Durán, eu non creo que marque máis de 10 goles en Liga nunca. O sea, non creo que sea un xogador dese nivel. Pero bueno, veremos. Entón, eu eso, non sei se decían no chat, falamos un pouco ao principio, que o partido de Aidú hoxe, para min, a verdade é que o suplente de Starfield que máis me convence. Hombre, eu estou moi contento co traballo correctamente. Estou moi contento co partido de Pepiño, porque a verdade é que me encantou a súa colocación, as súas cousas, porque tivo detalles excelentes. De verdade que o merece todo este home, porque é un exemplo de xogador, de profesional, e todo o que poidamos decir del é pouco. Un partidazo fixo. Agora, bueno, aí xa discrepo. Non é que a
a Muriqui o secaron varios, quer dicir que non foi el só. Tamén se secou el mesmo co cartón amarelo que se cargou xa tan cedo no partido, non? Sí. Secou no propio Mallorca tamén. Mira, é que cando un equipo o que fai é depender dun só xogador, que é o que pasa con Mallorca nestes momentos, non lle arrendo a ganancia, dende logo, porque realmente todo o perigo iba directo a Muriqui. Muriqui hoxe, evidentemente, Muriqui hoxe non deu unha a dereitas. Curioso que ata o cambiaron. Sí. Creo que con 0-0, se non me equivoco, Sí. Se non me falla a memoria dos minutos, con 0-0. Entón, bueno, é evidente que non funciona. É que un equipo non pode estar dependendo dun xogador, iso está moi claro. Como xa que Eso falaba o de Claudio Giraldez, que non, neste momento dun só xogador non depende o Celta, non? Cada partido son xogadores diferentes os que marcan certas diferencias e iso, desde o meu punto de vista, é moi positivo. Eso é importante tamén tendo en conta que falábamos durante tantos anos da Aspas dependencia e Aspas xa está, bueno, está de maravilla, pero marcou 2 goles hoxe, pero xa está pero seguimos da súa carreira. Ainda hai algo de Aspas dependencia, pero bueno, é algo... No, pero digo que seguimos en atopar quen pode en algún momento cubrilo, ¿no? Cubrir a súa marcha, a súa baixa, ¿no? Iso vai ser complicado. Porque si terá que ser algo coral, terá que ser algo coral. Que terá que ser algo coral, non vamos a ter ningún xogador do nivel de Aspas. No, evidentemente. Nin similar, por desgracia. Evidentemente. Bueno, xa que falabades de Claudio Giraldez, quería preguntaros rapidamente como valorades os trocos de hoxe, porque eu penso que dende o banquiño entraron xogadores que aportaron moitísimo. Un pouco tarde, pero ben. Sí, evidentemente Yago Aspas, Borja Iglesias, Moriba también aportó bastante. Se notó que entraron, digamos, los que están, digamos, llevando un poco más, un porcentaje más alto el peso del Celta, ¿no? Sí, eu tamén coincido con Antonio que un pouco tarde, perfectos, entraron quen tiña que entrar, pero eu teria metido a eses tres un poquinho antes, sobre todo a Aspas e a Borja, pero sí, atinadísimos. Sí, a verdade un 10 para mí. Todos os cambios, ata Jones, cando saiu aportou moita profundidade por banda. Entón, moi ben, a verdade que boa xestión. Que tiven unha certa dúbida, porque pensei que a quen ia a sentar ia ser a Miguel Román, porque estaba desfondado. Le está levando o peso do equipo durante varios partidos seguidos, xogando prácticamente moitos, os 100 minutos ou 90 e tantos que dura, e a verdade é que eu pensei o cambio, porque Vecino a mí non me estaba disgustando nada, decir, creo que un xogador que poda chegar moito a este equipo, pola súa veteranía e porque sabe moi ben o que o fútbol. Pensei que iba a ser Miguel Román, foi Vecino, vale, pois xa está. Pero realmente eu creo que os cambios foron os que de alguma maneira estábamos pedindo todos, non dende a bancada. Igual estuve equivocado. Sí, igual estoy equivocado. Aún así estuvo jugando, aún así hasta ahí el equipo estaba jugando muy bien. Sí, faltaba pegada, faltaba probar al portero. Faltaba definición, realmente. Xerar ocasións claras tamén, sí. Eu quero decir que respecto ao cambio de Vecino, non de Román, eu creo que na volta en casa creo que Román non vai ser titular. Creo que vai ser con Vecino con Milais. Eu tamén pensei o mesmo, Joaquín, cando vi que cambiaba, que deixaba Román e que o próximo partido o xoves non vai xogar de cara, de titular, seguro. Claro. Sí. Saberemos, pero... Gustamos a dupla Moriba-Vecino para... Pois non sei, porque eu creo que agora sí que temos que probar. A min Román está gustándome moito. A mí moitísimo. A verdade. E fixadevos que leva 4 días como que di no equipo, E aí está mandando que parece un veterán, non? Ten os seus fallos, evidentemente, como todo o mundo, pero dende logo pesan moito máis os acertos que os erros. Agora ben, eu creo que neste momento sí que hai uns centrocampistas interesantes. Unha vez que marchou o noso querido Beltrán, que por certo que ben lleva aí no Girona,
Marcou gol, sí. Alégrome moitísimo, pero bueno, eu creo que podemos conseguir neste momento un centro do campo bastante apañado dadas as circunstancias, non? Sí, eu preguntaba porque quizás Miguel Román con respecto a Vecino e a Moriba, sobre todo, pois aporta un poquinho máis de visión de xogo cara adiante, por iso dicía que igual Moriba e máis Vecino pois son un pouquinho perfis máis de intención. Sí, ten razón, o xoves veremos. Claro. O xoves toca Cemento. O xoves toca Cemento. Toca Cemento, tamén é verdad. Moriba o tempo que estuvo moi ben. Sí, Muy activo, home. muy participativo, muy activo. Moi participativo Sí. e conseguiu cortar balóns importantes Sí. e levar adiante o balón. Bueno, e tamén quero Deu un par de resaltar, pases magníficos tamén, un cara a banda esquerda que me gustou moito. pero para min hoxe, sinceramente, o partido é de Marcos Alonso. Para min hoxe, mira que estaba así últimamente, fixo un partido increíble. Porque, Está recuperar o tono. sí, colleu hoxe, que ademais era o capitán, curiosamente era o capitán, botouse nun momento o partido, o equipo ás espaldas, atrás, e, bueno, realmente excepcional Marcos Alonso, desgaste que fixo, como se levou o equipo para arriba, como defendeu atrás, que cambios de orientación fixo, bueno, un xogador que hoxe, de verdade, que demostrou que, bueno, que pode ter malos partidos porque somos humanos, pero que realmente é un xogadorazo, non? Imaginad este equipo. Imaginad este equipo. Claro. Imaginad este equipo con Aspas e con Marcos Alonso con 10 anos menos. Bueno, ya. Claro, con 28 claro. anos, sí. 10 no, pero bueno, 5 o 6, ¿no? No, pero 5. 5 6. Sí. Imaginad. Bueno, pregunta rápida antes de ir ás puntuacións de hoxe, porque, como dicía ao comezo do programa, hoxe nesta semana, o martes, non vou poder estar presente e, por tanto, pois, dubido que teñamos programa o martes e, por iso, hoxe, pois, agradezovos moito que esteades aquí nun domingo pola noite despois do partido e imos dar puntuacións aos xogadores, que vai ser difícil, porque houve moitos xogadores que fixeron un bo partido, pero preocupa-vos a situación de Durán, esa lesión semella un tanto preocupante, porque cando el saía do campo na televisión viámolo case que chorando e sabía que a cousa podría ser grave. Agardemos que non, pero non ten boa pinta. Sí, por los gestos que hacía él con la cara, igual está un poquito parado, un tiempo parado, sí. Bueno, saiu polo seu propio pé. Que eso sempre é boa sinal. Eu ten pinta un esguince case de quizás grado, non sei, polo xesto que fixo e por tal, non creo que sexa unha rotura de cruzar ou unha cosa así. Non parecía. Non parecía, pero igual un esguince ou unha rotura de fibras ou non sei. A ver, a mí preocupa por él como xogador tal. A nivel equipo tampouco é unha das baixas máis. Todos os equipos teñen baixas e tampouco me parece un xogador clave ou diferencial neste equipo. Sí, Joaquín, pero non temos dianteiros, non temos dianteiros punzantes, xentes como teña que ser. Él é unha solución, porque se é Jude Glass, sinceramente, en fin, entonces fíxate de que dianteiro temos a Borja, non temos máis. Jude Glass. A min dame un pouco de medo, claro, porque quen pode sustituir a Borja? E se manca, quen pode sustituir a Borja? Sí. Jude Glass. Sí, claro. Pero non sei, pensade un pouco eso, ¿no? Para min, Durán é un sustituto en determinados momentos de Borja. Borja ten moita idade e é un xogador que se desgasta cada partido. Entón, non pode manter un nivel tan... A quen pos se marca tal como está a situación agora? A Jude Glass, pero... Claro. Estamos vendo que Jones non está funcionando. Pero Jones de dianteiro... Son perfis un poquinho diferentes. É unha mágoa de Durán, porque non é un tipo que con continuidade eu penso que sí que podía aportar
como revulsivo, ese revulsivo do que falaba Antonio, sí que podía aportar moito na dianteira, pero claro que non bota máis de un mes seguido en boa condición física. Aparte é un traballador nato, un tipo que non se lle pode negar que corre o tempo que estea no campo. Pero bueno, a ver se... Que di Oye, aquí, Antón. Xuxi, que di aquí Esguince de ligamento. que xa hai parte a valer médica agora. esguince de ligamento. Iso non Bueno. soa moi ben, realmente. No. Bueno, Había Bueno, preguntas, non é rotura que é Exacto, positiva, será exacto. entre 1 e 2 meses, igual, pode ser. De Teña- 4 a 6 semanas, dependendo do ahora alcance. vou preguntarlle eu a un dos directores deste Barceleste. Leo o Celta sexto cun penalti polémico. a mí, bueno, a ver, No, polémico, digo porque eu, dende onde estaba, evidentemente non o puiden ver. Sí, polémico, A mí me pareció yo lo vi muy rápido, me pareció un agarrón, un pequeño agarrón ahí a hai un contacto, é un penaltito deses que falamos moitas veces, entón, Ya. podes pitalo? Sí, podes pitalo. Podería non habelo pitado? Pois tamén. Pero bueno, que tampouco é unha cousa que fora un erro arbitral terrorífico. No, eu puxen o de polémico porque, bueno, pois foi un deses penaltis que ás veces se pitan, outras veces non se pitan, non é un penalti que para min sexa verdadeiramente clarísimo, hai quen di que sí, hai quen di que non, e por eso dicía eu o de polémico. Pero A quen llo fixeron? A Borja Borja. Iglesias. Claro. A Borja A Borja. Iglesias, precisamente. Sí. A quen vai ser? Claro. Por iso de penalti polémico. Eu teño dúbidas, non? Entón, Era por saber, porque a min pareceume, dende onde vin, que non era polémico, pero claro. O que contacto hai. é un agarrón e o árbitro viu penalti e o VAR pois ratificou que había agarrón e por tanto pois penalti. Os que nos fixemos en detalles así un pouco curiosos, mirade, si tedes oportunidade, observade os saques de banda, habería que castigalos, sancionalos todos. Hoxe, buscando a cabeza de Muriqui, o Mallorca sacou 3 e co pé dentro do campo. Sí, yo me fijé en la segunda parte, me fijé en uno con el pie dentro del campo claramente, sí. En la parte de Río, en la banda de Río. Sí. Exactamente. Sí. Pero eu me fixo sempre en televisión, incluso se veo algún partido, tengo a desgracia de ver algún partido, e hai unha manía terrible a sacar con pé dentro ou pisando a liña. Eso debería de ser perseguido, porque están saltando ese regulamento totalmente. Claro, eso es falta de saque y saque para el contrario, ¿no? Claro, sí. Sí, bueno, o que semella que se o pé está completamente dentro do campo, evidentemente sí que hai que repetilo, pero outro equipo saca, evidentemente, é cambio de saque, claro. ¿No? Pero con que toque un pouco a liña, pois xa é correcto o saque, pero bueno, sí é certo que moitas veces eu vexo xogadores que teñen o pé totalmente dentro do campo ou que levantan outro pé do... O que pisan a raya claramente, pero entón iso é ilegal. Pero hai anos que non se pita ninguna infracción nos saques de raya, aínda que as hai. Incluso en la parte interior del campo, o sea, el saque que te digo yo que se ve desde Río, que está en la parte de Río, pisa el interior del campo, claramente. Totalmente, é a mesma clara que vin eu, Fer. Sí. E volvín a decir o mesmo, pero é posible isto, pois sí. Claro, pero Antonio, lembra que ten que estar o pé completo dentro do campo, pode pisar a liña, sempre e cando non estea... Pero a liña non é campo, a liña é campo, pero para que sexa un saque ilegal, ten que estar totalmente dentro o pé. Totalmente. Entonces, vale. Eso yo no lo sabía. Entonces, ya es correcto. Vale. Yo es que vi que la parte delantera del pie estaba dentro del campo, por eso... Pero totalmente. Sí, pero no ten que 100%. estar o pé completamente dentro, entón sería ilegal. Con que toque un pouco a liña, xa é suficiente para que sexa un saque
correcto. Pero bueno, de todos os xeitos vexo tamén eu Nota que eres árbitro, Antón. van sacar eses saques longos preto do A mellor esa regra en América e non é aquí, eh? Puede ser. Bueno, pode ser. É de soccer e non de fútbol. Sí. Estaba pensando en Pablo Durán agora. Sí que vexo ás veces, en saques de banda, especialmente cando queren sacar moi longo e que chegue á área, pois é que levantan o pé de atrás, que iso tampouco se pode facer. Teñen que estar os dous pés no chan, non? Entón, sí, que hai moitos saques de banda que poderían, sen dúbidas... Eu penso que hai bastantes saques de banda. E falando de saques de banda, o Celta leva o Sí. 90% dos saques de banda que fai ao contrario. Bueno, pois imos coas puntuacións porque pois toca evaluar a estes xogadores nun partido Toca cear. vai ser complicado, porque houve bastantes xogadores que fixeron bo traballo neste encontro. Hai alguén que o teña claro ou tedes que pensar? Eu teño clarísimo. Calle, Antonio. Pois mira, 5 puntos a Marcos Alonso, 3 puntos a Hugo Álvarez, que me parece que fixo un enorme partido. Que podía darlle un punto a Aspas, pero non yo vou dar. Sino que fixo genialidades como sempre, non? Porque ese tacón con que se leva o balón é maravilloso. Pero yo voulle dar un punto a Aidú porque non tiña unha tarefa doada, Sí. ia sustituir a Starfield, que para mí é o mellor defensa que ten o Celta, e saiu, pero moi airoso, fixo un partido moi serio, moi ben colocado, e gustoume moito. O sea que hai 5 Marcos Alonso, xa dixen por qué antes. 3 a Hugo Álvarez, porque hoxe me gustou moitísimo, fixo cousas magníficas, pisou a área, entregou vos balóns, gustoume moito, sinceramente. Trouxo tolo o defensa, non sei se era Maceo ou quen era, pero trouxo tolo. E logo un punto aí duplo tamén por lo que quero decir. Pues yo le voy a dar un punto a Yago Aspas. Bueno, pues por lo que ha hecho también hoy un partido más. Y en este caso quiero reconocer a Aidú con 3 puntos, por lo que ha comentado ahora mismo Antonio. Y le voy a dar 5 ahí, coincido con Antonio. Marcos Alonso, 5 puntos. Sí, me parece que además, con la carga de minutos que lleva, sigue haciendo partidos bastante completos. Sí, estoy de acuerdo. De novo, Can non está de acordo, Fernando, pero ves? No, parece que non. Vaya, en absoluto. Unha aperta en absoluto. Unha coincidencia Coincide en absoluto, ademais, o 100% coas puntuacións de Antonio. Susi, que pensas ti? Hoxe está difícil a tarefa de dar puntos. Eu coincido bastante con Fer e con Antonio, voulle dar un punto a Aidú. Alegrome moitísimo do gran partido que fixo hoxe. 3 puntos para Hugo Álvarez, que creo que foi probablemente o partido máis completo que fixo en toda a tempada. Sí, E os sí. 5 puntos para Yago Aspas, porque non quería darlos porque non me gusta premiar solamente polos goles, pero neste caso... A simpatía como funciona. Pero sí que son dos goles. determinante. Ao final se premiamos tamén a importancia que tivo o papel que xogou no campo, e que sen Iago hoxe quizás non puntuábamos. E le deixas fora a gran Marcos Alonso co partidazo que fixo. Non quería, pero hoxe prefería premiar, como marqué, premiei a Marcos Alonso moitas veces, así que hoxe creo que Hugo e Aidú, que non lles dera puntos ata o momento, creo que lles tocaba, pero Marcos Alonso podía levar tranquilamente os 3 ou os 5, porque creo que fixo un fantástico partido. Probablemente Aidú tivo unha tarifa un poquinho máis doada polo papel, por ter a Marcos Alonso ao lado. Ter a Marcos Alonso ao lado fai a vida máis fácil a Javier Rodríguez, a Starfel e a quen teña ao lado, que é unha maravilla. Eu tamén, en absoluto, eu tamén. Declaracións de amor, que bonito o bar. Que bonito. Señor. Eu que tengo bar, que tengo algo especial. Que bonito o bar. Tengo unha mística Non especial. pasa no chiringuito de jugones ese que teñen, non. No, ese non hai tanto amor. Bueno, Pues eu vou a dar... que vaya Joaquín e eu Gracias, Perdona. No, que claro, coincidimos claro, das puntuacións.
A ver, eu que se non dou un punto a Marcos Alonso, Antonio ven a Suecia e derrúmbame a muro da casa. Non, estou de acordo. Estaba entre Aidú e Marcos e vou premiar o partido de Marcos, que estivo ben. E Aidú, pues bueno, oye, Aidú, teño que decir que un partido de moita confianza, como porque cometeu un erro e despois do erro fixo unhas bicicletas ali e tal, bueno, un espectáculo o central O ganés. despexe ese que fixo para atrás, que Sí. foi el que despexou e foi como... Sí. E logo é que eu coincido con Susi, está moi ben todo, Hugo Álvarez moi bons regates, bo control de balón, pero que o fútbol consiste en meter unha pelota dentro da portería. Quen o fixo? Iago Aspas. Pois veña, non hai máis. Bueno, e tamén por como xogou, deu sentido ao xogo, vos cambios de orientación, un tacón espectacular, 2 goles, non se pode pedir máis. Se me perdonas, alguén escribiu aí que de un partido darlle como hoxe, darlle puntos a dous defensas de 3. Creo que evidentemente é subjetivo, pero eu a Marcos Alonso doulle puntos non só polo que traballou atrás, sino polo que traballou adiante. Porque el foi o que subiu hasta que saiu Iago Aspas, foi o que subiu o equipo completamente cara arriba, o que fixo cambios de orientación, o que se desdobrou moi ben con Hugo Álvarez, que hubo unha man maravillosa que sacou Leo Román, que foi unha xogada entre Marcos e Hugo Álvarez magnífico. É dicir, hoxe Marcos estivo en todos os sitios, entón non lle dou o punto, non lle dou os 5 puntos por defensa. Doulle os 5 puntos por fútbol total, que foi o que fixo realmente. E logo, aclarando tamén, a Aidú doullo porque tiña unha dificilísima papeleta. Sí. Todos sabemos o que sufriu Aidú, e saíu o campo como saíu hoxe, e fixo o que fixo para sacar o sombreiro. Creo que esa é a razón pola cal eu dei o que dei. Bueno, eu vou deixar fora a Edu, a pesar de todo, gustoume moito o seu partido, pero bueno, 2 goles de Aspas moi importantes para gañar o partido, así que 1 punto para Aspas, 3 puntos para Marcos Alonso e 5 para Hugo Álvarez, que a mí pareceume o mellor xogador do partido. Sí, está volviendo a ser el Hugo que recordábamos del principio. A mí gustame moito, e ademais gustame que sexa iso, que ocorra iso, porque é un xogador que pode aportar moito, que estaba pois moi baixo e que está comezando a entrar en dinámica de xogo. Sí, é unha magnífica noticia. Iso gustame moito, é unha nova magnífica pro Celta, sí. A miña única dúbida... Pregunta aquí tamén Jaime Soto, e Borja que salió del banquillo? Sí, totalmente. Sacó un penalti. Totalmente. Podría lle dar puntos a Borja totalmente. Por iso dicía eu que ia ser difícil hoxe sacar os puntos. Xa o dixen clarísimamente. Borja, pero por eso dicía eu que ia ser difícil sacar os puntos, porque houve moitos xogadores que xogaron ben. E o partido cambiou para min. Cambiou no sentido de profundidade. E entón, bueno, claro, Borja sempre no noso equipo. Para min, Borja é maravilloso. Quer dizer, que admiro a todos os niveis. O que di Víctor tamén é certo que non se botou hoxe de menos de Starfel e con iso xa está todo dito sobre o partido de Edu, que non tiña un traballo doado e que o fixo moi ben. Podería entrar Edu tamén en calquera partido, probablemente tería entrado. Aí tuve Borja. Houve moitos xogadores para meter aí, non? Sí, entón, é certo. Oxe podía haber máis xogadores, pero bueno. O xefe manda 3, pois 3. Aquí as ordes do xefe. E, bueno, agora o seguinte partido realmente o que ten importancia porque pode supor a primeira eliminatoria en Europa gañada por un equipo de Giraldez, ese partido da volta o xoves, día no que, por sorte, eu non teño que dar clase, por tanto, podo ver sen ningún problema o partido. Ides estar, ademais, algúns de vos embalaídos, Fernando, Susi, Antonio, estaredes aí para agardo que
gozar con ese pase do Celta a seguinte rolda, porque eu agardo que o Celta pase a seguinte rolda, non o porque o dea totalmente por Pero bueno, suposto, hay que ser pero prudentes porque el otro día el Faro de Vigo ponía en titular que a mí me parece excesivo, ¿no? Decía, el Celta reserva billete para octavos de final. O sea, era el titular del Faro, no sé si lo pudiste leer, Antonio. Me pareció excesivo, me pareció un titular con, bueno, pues con un 1-2 un poco fuera de lugar. Sí, bueno, eu penso que o Celta para min é favorito, evidentemente, Claro. para pasar a eliminatoria, Moi favorito. pero Moi favorito. hai que xogar, os partidos xa sabedes Claro. que Sí, sí, son algo, Isto non está sentenciado. nada está No. sentenciado da que non se remata e temos máis goles co contrario, non? Entón, que agardades dese partido? Que luces vermellas vedes vos? Que hai que ter cuidado con esas cousas nese encontro e se pensades que o Celta vai pasar a eliminatoria para realmente enfrontarse a un de dous equipos que van ser os dous moi complicados. Se o Celta Yo creo pasa. que si el Celta mantiene incluso el nivel que tuvo en la Liga Europa con el PAOK, sin cometer ese fallo que le costó el gol en contra, que fue un fallo bastante grave, con eso tenemos resuelta la eliminatoria. Yo creo que tampoco hay que, digamos, pues pensar en un nivel mayor, que lo tenemos, pero bueno, la clave es no regalar goles al PAOK como se le regaló aquella vez. Sí, bueno, tamén hai que pensar que eles pode ser que recuperen algúns das baixas que tiñan no partido anterior. También tienen otra, eso sí. Bueno, sí. ¿Te acuerdas? O capitán. Al final del partido el otro día le sacaron una amarilla a uno que... Sí, que dicían isto valle costar non xogar a volta en Balaído, sí. Sí. Pero bueno, eu tamén penso, como dicía Joaquín, que somos grandes favoritos para pasar a eliminatoria Claro. e se conseguimos xogamos na casa, xogamos coa nosa afección tirando de nos. Teñen que venir a ganar. Sí. Ao final os que teñen a presión son eles, así que temos que saber xestionar iso e manter o nivel en defensa para non cometer eses erros dos que falaba Fer, para non encaixar. Es que, hombre, un error en una salida de balón tan sencilla como era aquella, es que duele mucho eso, ¿eh? O sea, es un error no forzado, pero claramente. No, no peor é que na primeira parte en Grecia, que fixemos un bo partido, as poucas 2-3 aproximacións que tiveron eles foron por erros nosos. Sí, temos que estar totalmente. aí. Sí. É que non. Eu creo que sí, que somos, como decía antes, eu creo que somos moi favoritos, non pasar chegando como chegamos con un 2 e con sensación de ser un equipo superior sería un fracaso, pero temos que terminar o traballo. Claro. E non centrarnos neste partido e tampouco facer. Eu creo que o falábamos no Bar Celeste da semana pasada, despois do partido europeo. Creo que as rotacións ian a ser na Liga, e así foron. Claudio reserva o seu 11 tipo para Europa, non? Sí. Pero bueno, tenemos que ver. Eu creo que eso, ter xogadores con personalidade, que teñan a vontade de ter o balón e non verse pois superados pola situación, que creo que eso vai estar máis que preparado con Claudio no banquillo. E, pois sí, no momento que... Eu non sei se estes van a ir a presionar moito, porque é un equipo que parece que gusta de facer partidos longos e tal, pero teñen que marcar un gol, o sea que a presión está en eles. Sí. E van a deixar espacios e van a cometer erros. Pois temos que ser letales. Neses ocos que teñen que deixar en algún momento, temos que encontrar o noso fútbol e poñer máis distancia. Ese é o tema, non relaxarnos e non especular arriba e matar o partido pronto. Eu diría respecto, porque é un club que merece respeto, como todos os clubes que aquí non se gaña si sair ao campo. O control do partido, como se fixo en Salónica, control do partido, seguridade para non cometer os erros que decía Fer e que o Celta é tan dadivoso, un equipo moi dadivoso que regala moito, e decisión para irse adiante en un determinado momento e gañar o partido. Eu creo que se todo iso se conxuga dunha maneira
sensata, eu creo que o Celta veña como veña o PAOK é superior a este equipo grego. Eu vexo superior, pero non sempre os equipos superiores gañan os partidos e gañan as eliminatorias. No. A Juventus 5-2 que levou outro día. Vaya chosca, E cousas que vimos e tal. Non se pode sair crendo, por eso digo eu respecto, crendo que xa o temos todo gañado. Creo que as circunstancias, que foi o que dicíamos antes, de que os xogadores do Celta estaban como un pouco frustrados a acabar o partido, ves como cambia unha cousa dun 0-3 a un 2, que son cousas que o fútbol nun determinado momento pode presentar. Así que, bueno, eu teño confianza, pero os que non teñen que ter confianza son eles. Confianza mal entendida, confianza de que se debe gañar, pero non confianza de que se gaña andando. Para mí son dúas cousas perigosas. Poden ser, primeiro, que decides da confianza, e segundo, que o Celta saia a especular co resultado e con que ten un gol de ventaja. Hombre, en casa non deberías sair a especular. Porque non sen creo, dúbida, un gol no fútbol non é absolutamente nada, como ben sabemos, non é máis que un gol, é pouco. Entón, eu penso que hai que ir, hai que sair... Cun 0-1 ao prórroga. Sí, exacto. Hai que sair non como se fose 0-0, porque evidentemente non é 0-0, pero hai que sair sabendo que hai que ir a gañar. Exacto, como dice Fernando. Gañar o partido. O primeiro xa se gañou, hai que gañar outro partido e punto, gañalo, punto. Lembrade tamén como estou lembrándome agora da última eliminatoria europea do Celta, que o United, sendo un equipo superior daquelas, gañou en Balaídos, estivemos moi preto de darlle a volta ao resultado. Sí. Que, pues, que non fan o mesmo gregos. Ali. Sí, cuidado, que non. Sí, a veces non. Así foi, tal cual. Yo me adelanta la porra ya, 2-1 para el Celta el jueves. Pues 2-0 para o Celta. 2-0 para o Celta. Fernando, 2-1. Antonio, di 2-0. Bueno, ¿quién marca, Fernando? Pues marca, vamos a ver, Borja Iglesias y Swedberg. Borja Swedberg. Antonio. ¿Me puedes confirmar si acerté el resultado de la ida, Antonio? Pues non o podo confirmar porque teño as notas no meu despacho. Entón, podo confirmar mañá, pero hoxe non podo facer. Mañá. Vale. Está Pois sabes eu sei quen acertou, a presidenta do Celta. Es verdad. ¿Sí? Correcto, sí. É certo que dixo un 2. Sí. Dixo, o Celta vai gañar un 2. Sí. Pois moi ben. Sabía algo que nos Qué grande a presidenta do Celta. A presidenta do Celta, que algún dicía Antonio, atención, en Twitter alguén dicía por aí que tiña unha aura, que tiña un aura de Evita Perón. Cuidado, Antonio. Cuidado, Antonio. Dicíano como algo positivo. Non tires da lingua. Dicíano como algo positivo. Non sei eu se iso é algo positivo. Ter un aura de Evita Perón. Pois que lle sirva, que lle vaya ben. Bueno, ela sabía que ia ser un 2, acertou. O tema é que acertou. Non te esquezas de puntuala, de poñerlle os puntos. Pois hai que metela. María Mourinho, un 2, pero non dixo que marcaba, así que queda simplemente cos 2 puntos do... Claro. Os 3 puntos por acertar. Antonio, ¿quién marca? Por supuesto, marca Iago Aspas. Eso seguro que vai marcar él. Outro vai no marcar Swedberg. Aspas e Swedberg. Como na ida. Sí, efectivamente, ¿no? Como na ida. Pues como na ida, sí. Como na ida. Sí. Joaquín... E que non me diga a xente, porque hai xente mala, que sempre está quitando méritos. Dicir que Swedberg só tuvo que empurrar o balón. Swedberg ese día, en esa xogada, fixo un remate magnífico, que non era nada doado. No. Como fixo dende o chan, o sea... No, moi ben colocado. E gañou o espazo, Antonio, porque Swedberg estaba moi ben. Es que hai xente que non sei como ve o fútbol, de verdade, eu alucino.
Hai xente que Bueno. lle cae mal un xogador e todo o que faga ese xogador, ya está. El IKEA, como No. O máis difícil que A mí- fixo, creo que foi a gañar a mí posición, moléstame máis eso, a mí que o moléstame. A remate. mí molesta, evidentemente, claro. Sí, Sí, sí. Eu vou dicir 3-0. Eu vou con todo, 3-0. Sí, eu vou dicir Exhibición, 3-0. Balaídos. Eu quero levar o resultado que penso que teríamos que ter que ter feito en Salónica. Así que vou 3-0 con goles de Borja, Viliot e Fer López. Borja, Viliot e Fer López. 3-0 di Susi, que eu penso que dixen 0-3 pro partido de ida, case que Ali foi, estivo, Sí, estives pero preto. finalmente non. Bueno, pois 3-0 di Susi, con ese trío goleador, queda Joaquín e Maeseo. Joaquín, ti que dis? Sí, veño, pues vou decir 3-1. 3-1. 3, sí. Como partido de ida, como partido da liguilla, non? Como da liguilla, exactamente, sí. Ah, sí. Marca Aspas En esta tamén marca ocasión, Joaquín. sí, marca Aspas, marca Jutgla, marca Vecino. Hoy Vecino lo intentó, desde fuera del área. Sí. Vecino. Non atinou, pero Os tiros do Celta de fora da área parecían ensayos de rugby. Bueno, pues no, eran Sí, tiros de sí. rugby. Joder, es que non cogían Certo que sempre dicimos, non tiramos desde fora, o sequíamos. non cogían portería ni de coña. Pues mira, todos los resultados están collidos, os que eu ia pensaba dicir, así Pero que podes repetir. podo repetir, pero non quero repetir, así que vou dicir 4-0. Joder, Veña. pensé que ibas a decir 1-1. 4-0, no, porque, Exhibición, a ver, un sobre todo porque Moita tensión, significa moita presión pro corazón, Claro. non é bo iso. Entón, vou dicir 4-0, xa sei que non vai ser, pero bueno, quen sabe, podería ocorrer, non? Gol de Borja, gol de Aspas e 2 goles de Viliot Svedberg. Vai ser Eu digo unha repetición do cousa. partido contra a Juventus. Sí. O 4-0 contra a Juve. Sí, o 4-0. Eu digo unha cousa. Esas noites. Digo unha cousa. Se o Pau Tesaloniki marca un gol antes que o Celta, eu apago a tele e me vou dar unha volta. Non vexo o partido. Nin de coña, vamos. No, Joaquín, hai que velo de Que no. de Cada vez principio entendo máis Antonio. Home, eu outro día, cando estaba un 2, dábame A uno ganas sabretiño. dábame ganas de marchar dali e non, sabes? Sí. Porque digo, estos van a estropear agora todo o que fixeron ben. Hombre, por favor. No, non fasti. Pero bueno, ao final aguantamos ali, pero bueno, sí. Eu como, como Tesaloniki marca un gol, vamos, vou dar unha volta aquí, vou facer a compra e vamos, para toda a semana. Sí. E cociñar unos espaguetis, E ademais ese día teño tamén xuntanza, así que verei o partido, despois irei a xuntanza, así que bueno, agardo que poidamos celebrar ese pase do Celta a seguinte rolda. Pois, como digo, non temos Bar Celeste este martes, pero hoxe estamos en directo e xa a piques de rematar esta emisión cando son aquí as 13:45, 10:45. Aquí xa me están tirando das orellas porque En Vigo Antonio non ceou, seguro que Fernando tampouco, seguro que tampouco. Así que bueno, penso que podemos deixalo con este partido, non? Non imos facer unha porra tamén pro domingo seguinte porque xa son moitos partidos, non? Porque o seguinte partido, pois o Celta xogará contra o novo equipo de Fran Beltrán, contra o Girona, bueno, pues, xa comentaremos, buscaremos un xeito de poder comentar. Exacto, día a día, pouco a pouco. Este partido, pois máis preto de que se xogue. Non sei se tedes algún comentario final, algunha pregunta final, Susi, Fernando, Antonio, Joaquín. Teño a cea encima da mesa. Está máis fría que temos que marchar, Qué bien vives, Antonio, qué bien vives.
Que rica, cosa rica teña ademais. Pero bueno, non vos lo digo, que non quero darnos envexa. Vale. Qué bien Ah, vives. bueno, qué bien. agradeces. Ya nos la das, Ahí ya nos está, la ahí das. está. Tú sí Bueno. que sabes. Nada, Tenemos, sí, que pues sería unha un aperta ali, fracaso, sí. que sería un fracaso terrible quedar eliminados. E como penso que non vai pasar, pues estamos felices. Non vai pasar, non vai pasar. Os Exacto. que imos somos nós a oitavos. No, eu Vaya. penso que non vai pasar, pero hai que xogar o partido, como digo, estaremos todos preparados para velo. Joaquín, non apagues a televisión, eu non vou apagala. Eu prometo non apagar a televisión, mesmo se o Pau Non marca... prometo nada. Non prometo nada. antes que poñerme aquí. Un yogur grego. Estaba tamén, Antonio, de feito, a seguramente, comer un pero- yogur grego outro día despois do partido, cando Yo quería no- entrar e non podía entrar por problemas de... Yo igual lo tomo. Non sei se era un yogur ou que era, pero bueno. Rematamos Unha musaca. aquí esta emisión en directo que tivo, pois, en algúns momentos, uns picos de máis de 60 celtistas en directo aquí connosco. Grazas a todos e a todas por estar aí ao outro lado da liña cibernética. Por suposto, deixando mensaxes, participando no chat, e gracias tamén a vos, Susi, grazas a ti por estar aí un domingo pola noite, despois de disfrutar cunha nova vitoria do Celta en Balaídos. Volta sempre que teñas un oco, Susi. Nada, un placer, unha aperta a todos e encantada de estar aquí a comentar a victoria de hoxe. E tamén, grazas a Joaquín, e tamén a súa moza, que é unha verdadeira fan, polo que vexo, de Javi Rueda. Javi Rueda. Sí, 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 sí. Very fast. Pro fútbol. Very fast player. Como todos por aquí. Pues sigue rápido. Unha aperta. Unha aperta Joaquín, gracias por a todos. pasar. Algo faremos, ¿no? Despois da eliminatoria, gañemos ou palmemos, temos que facer algo, ¿no? Algo habrá que facer para comentar e, sobre todo, para falar do seguinte partido do Girona. Pero eu estou seguro, estou moi certo que o Celta vai pasar esta eliminatoria. Así que volve o partido coa meirande tranquilidade posible, non? Xa sabemos que non pode un co Celta, sobre todo, ver un partido con tranquilidade, pero coa máis grande posible, pois vou ver o partido. Di por aquí a Detroit Viguesa que é o comezo de nova semana. Antonio, nunha semana na que de volta estiveches nas augas de Samil, augas frías de Samil aí a bañarte, pois que teñas unha boa semana, que todo saia ben e que goces tamén en Balaídos co Celta Pauk. Pues nada, un placer total estar a comentar e seguir sentindo o noso club e decir unha vez máis que riquiña é Susi. Os demais non, pero Susi sí, non? Susi especial. Nada, Susi como non vou voltar? Como non vou voltar sempre aquí? Estou de acordo, Con xente Susi é moi Gracias, Antonio. O sentimento é mutuo. O sentimento é mutuo. Sabes que te quero moito. Tamén, Eu tamén, graciñas. Pero en absoluto vais a poñer celoso, eh? Claro, efectivamente. Obvio, que o 20... No, porque tamén eu quero moito a Fer e non pasa nada. Eso tamén. Fer sabe que eu quero moito, é dicir, Igualmente. E bueno, é o meu sobrinho postizo, o sea que Político casi, ¿no? Sí. político casi, eso. Sí. efectivamente. Xa que o menciona, pois Fernando, grazas tamén por estar aí nun domingo pola noite. Lembra onde podemos escoitar o Bar Celeste, ademais de en YouTube, YouTube Music tamén. Bueno, YouTube Music yo no lo conozco, esa plataforma, pero... Por iso digo eu. Vale, pero no sé cómo se accede ni siquiera, yo entro en YouTube simplemente. Y bueno, también en iVoox y en Spotify y en Facebook también nos pueden encontrar. Y en Instagram dejamos el enlace también. Bueno, pois, como digo, grazas a todos e a todas. O Celta gañou este partido, sacou no adiante e xa está sexto na Liga. Vou cambiar o título, Antonio. Vou dicir o Celta sexto con 2 goles de Aspas. Eso aí. Esa é máis Xa está cambiado. máis atinado, sí. Está cambiado, vale. Unha cousa é ser obxectivos
e outra cosa é ser tontos, ser parvos. No, no, no. Tanta historia. É un penalti. En directo se me llama penalti pitado que o VAR non o corrixiu. Para moita xente, claro, outros é igual, penalti, 2 goles. O sea, acabouse a historia, tanta historia que hai equipos que gañan de maneiras vergonzosas e despois andan aínda un pouco clickbait tamén é, non? Porque se di penalti polémico, pois semella que ten máis. Claro. Bueno, rematamos con ese berro celeste. Eu deixo o balón a botar e vos, dende as vosas posicións aí, a berrar para que ese partido fronte ao Pau saia o mellor posible. Preparados? Preparadas? Vamos. Listo. Neste domingo pola noite co Celta dormindo en sexta posición da Liga, como sempre, o de sempre. ¡Ala! ¡Celta! Celta, gol.